Esta é a planadora que os narcos deixaron varada en Vilanova en canto se decataron que foran descubertos. Son imaxes difundidas pola Garda Civil e a Policía Nacional da operación conxunta que desenvolveron nas últimas horas e que permitiu desartellar unha organización criminal que introducía droga en Galicia a través do Salnés. Hai un arousán detido no marco deste dispositivo. Con el, o número de arrestados ascende a 8. O resto son cidadáns albaneses. E a operación que tras audos continúa aberta. De contado ampliamos antes outras novas. Xosé Manuel Fernández Abraldes fai balance da súa xestión coincidindo co 10º aniversario da súa chegada á alcaldía de Barro. Di estar satisfeito co logrado ata o momento, salientando todo o traballo feito para a inminente construción do novo centro de saúde e a nova depuradora. Deixa a porta aberta a repetir como candidato do BNG no 2027. Ence deféndese ante as protestas dos traballadores da súa fábrica de Lourizán. A empresa asegura que investiu máis de 200 millóns de euros na planta na última década, con 15 millóns en 2024 e outros tantos no 2025 para melloras das instalacións e a eficiencia do complexo industrial. Ademais, anunciou o proxecto Pontevedra Avanza, que contempla un investimento de case 120 millóns ata 2028. O vicepresidente da Deputación da Coruña visitou esta mañá as obras de rehabilitación da capela do Pazo de Goiáns. A actuación orzamentada en preto de 110.000 euros contou cunha achega provincial próxima aos 90.000. Aproveitando a visita do responsable provincial, o alcalde boirense trasladoulle a necesidade de financiamento para seguir a rehabilitar tanto a finca como as construcións auxiliares. A Mancomunidade de Municipios Barbanza-Arousa celebrou esta mañá o pleno de oficialización do traspaso de poderes á fronte da entidade. O alcalde de Rianxo, Julián Bustelo, asumirá ao longo deste ano a presidencia do ente comarcal, sustituindo o seu homólogo de Ribeira, quen ocupou este posto durante o 2024. A Deputación anunciará en Fitur que a arte volve a Pontevedra neste 2025. A recuperación da Bienal será un dos piares da campaña que a Administración Provincial levará a vindeira semana á Feira Internacional de Turismo de Madrid. A cita cultural desenvolverase entre xuño e setembro e volve cunha importante novidade, a súa descentralización. O programa de Artes Vivas levará propostas, ademais de Pontevedra, os concellos de Sanxenxo e O Grove, entre outros. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Imos xa coas novidades na última operación antidroga. Detido un arousán no marco da última operación antidroga que se está a desenvolver na comarca do Salnés. Con el, o número de arrestados ascende a 8. O resto son cidadáns albaneses que están sendo postos a disposición xudicial. Esta operación, desenvolvida conxuntamente pola Policía Nacional e a Garda Civil, permitiu desartellar unha organización criminal e a incautación de 1.100 kilos de cocaína mentres era alixada nas costas de Vilanova. Este aplanadora que os narcos deixaron varada en Vilanova en canto se decataron que foran descubertos son imaxes difundidas pola Garda Civil e a Policía Nacional da operación conxunta que desenvolveron nas últimas horas e que permitiron desartellar unha organización criminal que introducía droga en Galicia a través do Salnés. O número de detidos ascende a 8, logo de que transcendese a detención dun arousán. Os outros 7 son cidadáns de nacionalidade albanesa que están sendo postos a disposición xudicial nos xulgados de Vilagarcía. No marco deste dispositivo foron incautados 1.100 kilos de cocaína que estaba sendo alixada nas costas de Vilanova cando se produciron as detencións dos 7 albaneses. Foi en Rego do Alcalde, na mesma zona onde en Noiteboa aparecera outra lancha de características semellantes. No marco desta denominada Operación Baroña, os axentes tamén se incautaron dunha pistola, vehículos e equipos de comunicación. Trátase dun operativo histórico porque é o primeiro golpe no que unha banda de orixe balcánica intenta realizar unha descarga de droga directamente nas costas galegas. Uns feitos que veñen a demostrar a presenza deste tipo de organizacións centroeuropeas en Galicia. A investigación, que comezou en novembro do ano pasado, continúa aberta.
As instalacións do campo de fútbol de Vistalegre en Boiro reciben de novo a visita dos cacos. A Garda Civil abriu unha investigación para dar cos posibles autores do roubo que se producía a primeiros desta semana. Os amigos do alleo fixéronse cun botín valorado en máis de 3.000 euros. Na súa maioría material deportivo dos clubs que habitualmente empregan estas instalacións, como é o caso do Club Deportivo Boiro e a Escola de Fútbol Municipal. Pero ademais do material roubado, os ladróns deixaron o seu paso numerosos estragos, rompendo varias portas e fiestras do recinto. Xosé Manuel Fernández Abraldes fai 10 anos na alcaldía de Barro. O rexedor aproveitou este aniversario para facer balance da súa xestión á fronte do goberno local na última década. Di estar satisfeito co logrado ata o momento, salientando todo o traballo feito para a inminente construción do novo centro de saúde e a nova depuradora. O nacionalista avanza que, superados eses proxectos, no horizonte ata 2030 fixan o redeseño da rede de saneamento cara a esa futuredade e a creación dunha casa do maior en San Antoniño. Dende o ano 2015, Xosé Manuel Fernández Abraldes está á fronte do goberno local de Barro. O alcalde aproveitou hoxe este 10º aniversario para facer balance do traballo feito, sacando peito da solvencia económica e das melloras conseguidas, amósase satisfeito. Eu estou moi satisfeito destos 10 anos de alcalde. A relación coas veciñas e veciños é excepcional, é un trato super agradable. O rexedor salienta que Barro posiciónase como un dos poucos concellos do país que medra en poboación e que atrae xente nova. Estábamos solo por debaixo, moi pegadiños a apoio, de que casi o 50% da poboación estaba con menos de 45 anos, non? E logo, mesmo por riba de Pontevedra. Di que iso débese ás políticas de dinamización social e cultural e tamén a que no municipio nestes anos a veciñanza avanzou en calidade de vida, contando con máis servizos e mellores prestacións. Nese sentido, destaca melloras no saneamento ou nos accesos aos núcleos, pero da xestión feita toda agora, o nacionalista queda con dos proxectos nos que levan anos traballando, o novo centro de saúde e a nova depuradora. Estes dous investimentos que supoñen, eu creo que un hito que seguramente non se volva a producir, que haxa dos investimentos desa envergadura xuntos nun concello como o de Barro en moito tempo, pois dixe, estar facendo as cousas correctamente. Sobre o centro de saúde, o Sergas recoñece que Barro pasou a ser un dos primeiros concellos que vai dispor de un centro de saúde novo por ter os deberes feitos. E iso é algo que dá moita alegría, moita satisfacción. E sobre a depuradora, Abraldes salienta as xestións feitas dende o Concello, poñendo en bandexa un proxecto á Xunta que en breve tamén comezará a executarse. De cara ao futuro, no horizonte o 2030, e o alcalde fixa como obxectivo o redeseño das redes de saneamento para que conflúan na nova depuradora e tamén a creación dunha casa do maior en San Antoniño no espazo que deixe libre o vello ambulatorio. Non un centro de día uso, que iso xa é algo distinto e precisa unha instalación moi determinadas, senón chamanlle casas do maior ou centro de estancia, donde pois pode haber unha atención a persoas maiores que en vez de estar solas nas súas casas ou tal, poidan ali estar convivindo, estando con outras persoas. E deixa a porta aberta a volver repetir no 2027 como cabeza de cartel do BNG. Si as circunstancias o permiten, e sobre todo se os compañeros do bloque queren que siga sendo candidato, é o fundamental que os veciños e veciñas de Barro consideran a 97 que debo seguir estando aí, non? E asegura que a relación cos seus socios de goberno é boa porque di tanto PSOE como BNG aportan o seu traballo e o seu talento nas súas áreas, sendo proxectos complementarios que asegura está demostrado que funcionan. Crise de goberno en Vilagarcía, o alcalde reestructura o seu goberno logo da marcha do concelleiro Lino Mouriño. No seu lugar entra José María González Araujo. O socialista volve a Rabella logo de ter sido concelleiro noutra anterior etapa daquela fronte de seguridade cidadá. Desta volta vaise encargar das áreas de servizos, medio rural, obras e vías públicas. Son as mesmas funcións que viña desenvolvendo ata o momento Mouriño. As funcións de limpeza viaria e recollida de residuos, sen embargo, pasan a mans da tenente de alcalde Tania García. José María González Araujo tomará posesión no seguinte pleno ordinario que se vai celebrar este mes. José María vai a realizar ou vai a continuar a labor realizada por Lino.
É dicir, vai a ser un concelleiro de servizos, medio rural, relacións veciñais, pois sumidoiros, iluminación, obras, vías públicas, todo isto que mantemento de espacios públicos rurais, cemiterios, todo esas funcións que estaba realizando Lino, pois vai a continuar e vai a realizalas José María. Ten o listón moi alto, pero eu sei que José María vai a realizar un gran traballo. Continuar ca línea del, por suposto, cercanía, mellorar os servicios de toda a Vila García, axudar a todos os vilagarciáns, axudar tanto con os traballos tanto de saneamento, de asfaltado, e que os meus oídos están para escoitar a todos os veciños e veciñas de Vila García, e que non duden nin calquer momento de solicitarme eu intentar resolver os problemas que teñen. O PP da Pobra critica a falta de coñecemento amosada polo goberno local na recente reunión con Portos de Galicia. Din os populares que os terreos que pretenden reverter o concello xa son de titularidade municipal. O anuncio da reversión á titularidade municipal dos terreos que ocupa a Alameda, a Praza Maior e o Parque do Castelo da Pobra causou estupor entre as filas populares. O voceiro do PP da Pobra aclarou que esta zona xa pertence ao concello dende 1977, polo que acusa de descoñecemento ao goberno local. Pero lo que más nos sorprende es que cuando acaba la reunión llegan al acuerdo entre las dos entidades de la cesión al Consejo de Ministros para que después vuelva a revertir al Ayuntamiento de distintos espacios públicos de nuestro municipio, de la Plaza Alcalde Segundo Durán, de los jardines del Castelo, de las pistas deportivas, las pistas deportivas anexas a los jardines y del Jardín Valle Inclán, entre otros. Y nos sorprende cuando vemos esa declaración y esa nota de prensa de Portos de Galicia y que se hizo con los distintos medios de nuestra comarca, porque la realidad es que desde 1977 la Plaza Alcalde Segundo Durán, los jardines del Castelo, las pistas deportivas y todo el terreno, los 54.000 metros que se ganaron en su momento al mar, son de propiedad municipal y patrimonio municipal, como lo acredita este documento del Ministerio de Obras Públicas de 1977. Lo que denota una gran ignorancia por parte del alcalde y teniente alcalde, dieron una administración a una reunión sin preparar y donde la otra administración nos quiere ceder un espacio que es nuestro. Ademais desa falla de coñecemento, critican a escasa ambición amosada polo Executivo ao non ter demandado a reversión dos terreos onde se empraza o mercado ambulante, que sí son de dominio portuario. Realmente lo que denota es una falta de ambición, porque en vez de negociar los espacios de la calle Fernández Varela, los espacios donde se hace día a día el mercado cada semana de nuestro municipio, se dedican a negociar algo que ya es nuestro. Creo que denota la falta de ambición, la falta de preparación y la ignorancia de este equipo de gobierno, que como se ha estado notando en los últimos, ya después de año y medio, en las distintas facetas de nuestro municipio, que realmente esto vamos para atrás, como decían ellos en muchas ocasiones, como los cangrejos. Ademais da existencia dos documentos de 1977 que acreditan a titularidade municipal, o PP lembra que a zona obxecto de negociación figura como terreo municipal no propio Pexón. Ence deféndese ante as protestas dos traballadores da súa fábrica de Lourizán, en Pontevedra. A empresa asegura que investiu máis de 200 millóns de euros na planta na última década, con 15 millóns en 2024 e outros tantos no 2025 para melloras das instalacións e a eficiencia do complexo industrial. Ademais, anunciou o proxecto Pontevedra Avanza, que contempla un investimento de case 120 millóns no período 2024-2028. A esta contía vería que sumar 75 millóns máis para, din, a actuacións de reposición, mantemento e actualización tecnolóxica. En canto a maior contratación de persoal eventual que sinalaban dende o comité de empresa, Ence asegura que foi preciso incrementar o persoal sustituto debido a unha taxa de absentismo próxima ao 9%. En canto a seguridade, defenden que o índice de accidentalidade está 5 veces por debaixo da media do sector manufactureiro español. Finalmente, no referente ao suministro de madeira, a pasteira nega que se deran os problemas de abastecemento que denunciaron os seus traballadores. E engaden que no 2024 a factoría de Pontevedra aumentou a súa produción nun 16%. O vicepresidente da Deputación da Coruña visitaba esta mañá as obras de rehabilitación da capela do Pazo de Goiáns, en Boiro. A actuación orzamentada en preto de 110.000 euros contou cunha achega provincial próxima aos 90.000. O
O Concello de Boiro segue a avanzar na recuperación dunha das súas xoias patrimoniais. Tras a rehabilitación do edificio principal do Pazo de Goiáns, agora vén de concluir a restauración da capela e o tellado anexo que conecta co Pazo. A actuación supuxo un investimento próximo aos 110.000 euros, dos que a Deputación da Coruña achegou unha subvención de 88.000. Bueno, esta actuación fíxose cunha subvención nominativa da propia Diputación que financiou o 80% e estendeu un valor de 110.000 euros. Para nós é superimportante ir recuperando todo o patrimonio que temos nesta finca, ou empezamos a facer tan pronto entramos no goberno ca renovación do propio Pazo, e agora actuouse tamén sobre esta capela e tamén o tellado de acceso que vai entre o Pazo e a propia capela. O vicepresidente e deputado responsable de Patrimonio, Xosé Regueira, ratificou o compromiso da Administración provincial coa posta en valor deste espazo e agradeceu o esforzo realizado polo Concello de Boiro para recuperalo e poñelo de novo a disposición da veciñanza. Non é fácil ter este espazo patrimonial, pero tamén natural que ten o Concello de Boiro en bo estado, e evidentemente para un concello sempre é gravoso ter un mantemento deste espazo nestas condicións que son auténticamente formidables. Eu creo que teñen un patrimonio que xa non é só o patrimonio do Concello de Boiro, sino que é unha referencia para facer multitude de eventos a nivel comarcal, pero tamén a nivel provincial. Aproveitando a visita do representante provincial, o alcalde de Boiro trasladoulle a necesidade de financiamento para seguir a rehabilitar tanto a finca como as construcións auxiliares. O proxecto máis inmediato consiste na recuperación do lagar de Sidra, a vivenda dos caseiros e as cuadras, situados na entrada da finca, que precisará duns 200.000 euros de investimento. O alcalde de Rianxo, Julián Bustelo, xa é o novo presidente da Mancomunidade Barbanza-Arous. Ampliamos despois da publicidade. Aquí estamos nas novas en Canal Rías Baixas. A Comisión Mar e Industria da Confederación de Empresarios de Galicia mantivo un encontro esta mañá co conselleiro do Mar no Centro Tecnolóxico de Gealsa en Boiro. Analizáronse importantes cuestións para o futuro do sector, como a legalización das construcións situadas na franxa costeira ou o descenso de consumo dos produtos do mar. Foron moitos os temas abordados nunha frutífera reunión celebrada esta mañá nas instalacións de Gealsa en Boiro. A Comisión Mar e Industria da Confederación de Empresarios de Galicia trasladoulle ao conselleiro do Mar as numerosas inquedanzas do sector de cara a un mellor desenvolvemento futuro da súa actividade. Entre elas, a falla de relevo xeracional, o descenso de consumo de produtos do mar, a redución da produtividade das rías ou a necesidade de legalizar as construcións asentadas nos 100 metros de servidume costeira. Queremos seguir para adelante con actividades del complejo Mar e Industria, que necesitamos esas concesiones sean ágiles para poder poner tejido industrial y actividades relacionadas con el mar y relacionadas con los productos del mar, independientemente de que otras medidas que el gobierno del Estado pues tiene que hacer, ¿no? Como el tema de aumentar el consumo de productos del mar, etcétera, etcétera, y ahí, bueno, pues también se tienen que hacer deberes, como se dicen en Bruselas, ¿no? Neste sentido, o traspaso da xestión do litoral ao goberno galego resulta vital para o futuro das empresas pendentes de prorrogar as concesións, co fin de continuar coa actividade nun sector estratéxico para a economía galega. Xa está en vigor, en este caso, pois, a posibilidade de aumentar as concesións en zonas de porto para aquelas concesións, empresas, náuticos que así o desexen, concesións que incluso poden chegar aos 75 anos en función tamén do plan estratégico que teña en este caso pois a empresa ou en este caso pois o que impida esa concesión. Por lo tanto, creo que xa empezamos con unha boa noticia e con un reglamento que en este caso ademais era unha propia petición da CEG e do seu presidente. Por lo tanto, en ese sentido creo que, bueno, xa avanzamos. Hai moitas máis cuestións que abordar, como por exemplo a propia lei do litoral, unha lei do litoral en onde seguimos a esperar por esa comisión bilateral por parte do Estado. Bueno, lamentamos a ver a veces a velocidade con que estas comisións se plantean en outros territorios e en Galicia parece ser que todo chega moi tarde, non?
A Mancomunidade de Municipios Barbanza Arousa celebrou esta mañá o pleno de oficialización do traspaso de poderes á fronte da entidade. O alcalde de Rianxo, Julián Bustelo, asumirá ao longo de todo o ano a presidencia do ente comarcal, sustituindo o seu homólogo de Ribeira, Luís Pérez Barral, quen ocupou este posto durante o 2024. O alcalde de Rianxo, Julián Bustelo, exerce xa como presidente da Mancomunidade Barbanza Arousa, tras o pleno da entidade no que se oficializou o traspaso de poderes. Colle o testemunho do seu homólogo de Ribeira, Luís Pérez Barral, quen ocupou este cargo durante 2024, no que se afrontaron importantes proxectos como foi o da implantación do sistema de calidade turística. Un proxecto que a Mancomunidade de Barbanza Arousa implementou de maneira exitosa, onde temos xa 49 empresas que certifican que o destino Barbanza Arousa non é só un foco de atracción de visitantes ao longo de todo o ano, senón tamén que temos importantes empresas que están facendo un traballo importante para mellorar a calidade dos servizos que se lle presta ao turista no noso destino. Tamén temos que destacar a diagnose que fixemos como destino turístico intelixente e acadamos un distintivo que imos recoller a próxima semana en Fitur. E ademais somos a primeira entidade supramunicipal que ten ese distintivo en todo Galiza. Bustelo asume a presidencia de Barbanza Arousa con importantes retos por diante, entre os que se atopa a desestacionalización do turismo e a mellora das súas potencialidades a nivel gastronómico, patrimonial, cultural e medioambiental. Imos continuar levando a cabo a estrategia que se está efectuando nestes últimos anos de consolidación do produto turístico a través da potenciación do turismo enogastronómico, turismo de festivais, coa cita anual de paisaxes sonoras, a consolidación do Camiño de Santiago e o turismo activo, así como a aposta polos eventos deportivos como antes se mencionaba. No eido do turismo enogastronómico continuaremos coa execución dese plan de sustentabilidade turística, viaxe a través dos sabores, a través do que se levarán a cabo diferentes actuacións para que o visitante se sumerxa no pasado e no presente enogastronómico da nosa comarca. A creación dos museos da conserva e da salgadura, a realidade aumentada no barrio dos cataláns, a creación das aulas enogastronómicas, así como rutas que vinculen estes recursos e as visitas a adegas e conserveiras permitirán que o visitante viva unha experiencia diferencial e de alto valor engadido. A entidade aproveitará tamén a semana que ven a celebración de Fitur para traballar pola consolidación desta comarca como un destino turístico apetecible, non só para o turismo de ámbito nacional, senón tamén para o internacional. A Ría da Estrela levará tamén a Fitur a súa oferta turística centrada este ano en dar a coñecer o destino a través de dúas rutas xacobeas. Por unha banda, o primeiro catálogo de peregrinacións marítimas a través da ría de Muros e Noia e, por outra, Volta de Gloria, un itinerario cultural e paisaxístico circular baseado en dúas rutas xacobeas, o camiño de Fisterra a Muxía e o camiño da ría de Muros e Noia. A presentación destas dúas propostas turísticas realizarase o vindeiro xoves, día 23 de xaneiro, a partir das 4 da tarde, no stand de Galicia e o venres 24, ás 2:30, no stand de RV Edipress. E a Deputación anunciará en Fitur que a arte volve a Pontevedra neste 2025. A recuperación da Bienal será un dos piares da campaña que a Administración Provincial levará a vindeira semana á Feira Internacional de Turismo de Madrid. A cita cultural desenvolverase entre xuño e setembro e volve cunha importante novidade, a súa descentralización. O programa de Artes Vivas levará propostas, ademais de Pontevedra, aos concellos de Sanxenxo, Grove, Vigo e Ponteareas. Despois de 15 anos dende a súa última edición, este ano volve a Bienal de Arte de Pontevedra. Será entre xuño e setembro e a Deputación, principal impulsora do evento, quere que o regreso sexa por todo o alto. Por iso levarán a súa campaña á Feira Internacional de Turismo de Madrid, Fitur, cun lema cargado de intención: a arte volve. Sí que quero dicir que esta campaña vai ter máis percorrido non só nacional, senón probablemente internacional. A idea é, e eu quero aquí dicir outra vez, esta Bienal é de todos os pontevedreses, esta Bienal é de todos e para todos. Creo que vai ter un retorno
económico moi importante a Bienal. Estamos, xa podo dicir que estamos traballando para que unha empresa e a Universidade de Vigo estuden o retorno económico que vai ter para a cidade e, sobre todo, resaltar que esta Bienal ven para quedarse. A Escola de Cantería, os traballadores do Museo de Pontevedra, padexeiros do Centro Galego de Tecnificación Deportiva e o Pazo de Lourizán son protagonistas desta campaña, que convida ao visitante da Bienal a gozar da cidade como un escenario de cultura. Pontevedra convértese tamén en parte integrante. A experiencia vén de facer ese percorrido por todos os espazos que configuran a Bienal e ir pouco a pouco descubrindo e desvelando o relato, as narrativas neses paseos e roteiros entre o Museo Pontevedra, a Ponte de Santiago, o Pazo da Cultura, a Igrexa de Santa Clara, a Fundación Rosón, a Casa do Concello de Pontevedra. Obras producidas como instalación in situ. Temos, tal vez a mitad da Bienal está feita por artistas que pensaron en términos de Bienal de Pontevedra. Nesa idea que propoñemos como tese, pero tamén na propia cidade de Pontevedra. No seu regreso a Bienal incorpora unha novidade, plantexará unha programación descentralizada a través da iniciativa Artes Vivas, que levará propostas, ademais de Pontevedra, aos concellos de Sanxenxo, O Grove, Vigo e Ponteareas. Vai haber actuacións artísticas en vivo. Isto, lóxicamente, vai implicar que o retorno do que falaba o vicepresidente vai a ser, o retorno da Bienal vai a ser como esa choiva miúda que nós sempre apelamos, van a beneficiarse, vamos a conseguir a implicación de toda a provincia e tamén é unha maneira de dar a coñecer toda a cultura, todo o patrimonio, toda a riqueza que temos. Baixo o lema Volver ser humanos ante a dor dos demais, a Bienal abordará temas que marcan a vida e o pensamento contemporáneos, como as guerras, o cambio climático, as crises sociais ou os autoritarismos, entre outros. E a Asociación Cultural Francisco Lorenzo Mariño de Aguiño celebra este ano o seu 20º aniversario. Entre os moitos actos que organiza ao longo do ano destaca a súa Semana Cultural, que dará comezo este venres con numerosas actividades. Unha charla a cargo do presidente do Xuventud Aguiño, que celebra este ano o seu 50 aniversario, e do cronista Xosé María Fernández Pazos sobre o Santa Isabel, abrirán as celebracións da Semana Cultural Francisco Lorenzo Mariño de Aguiño. Comenzaremos o venres con unha conferencia que neste caso está dedicada ao 50 aniversario do equipo de fútbol da parroquia do Xuventud Aguiño. Para elo virá a falar Xosé Manuel Vilas Álvarez, o seu actual presidente. E tamén teremos ao cronista oficial de Ribeira, Xosé María Fernández Pazos, que virá a falar do afundimento do Santa Isabel, que con motivo dunha nova edición da publicación que el fixo fai agora 27 anos, pero que acaba de reeditar e da que acaba de sacar novas investigacións, tanto novos datos como tamén novas imaxes que poñerán de manifesto no marco destas jornadas o venres ás 8:30 no Conservatorio de Música de Aguiño, e onde ao rematar terá actuación do noso grupo de pandereteiras e de canto a 7 linguas. Os actos centrais terá lugar o sábado coa ofrenda floral ante a sepultura do párroco no cemiterio de San Vicente de Noal en Porto do Son. Ás 5 concretamente no cemiterio do Son teremos a xornada de ofrenda floral e lectura de manifesto reivindicativo que sempre facemos. Nos acompañará un grupo de gaitas que interpretará a marcha do Antigo Reino de Galicia e o hino galego, e a continuación ás 7 na iglesia parroquial de Aguiño do Carmen terá lugar a misa de aniversario. Despois ás 8 no Conservatorio tamén e con entrada libre e gratuita teremos un espectáculo de moito humor, un musical donde Isabel Risco e Fran Rey interpretan o dúo Vaguedades e fan unha sátira caracterizándose como Rosalía de Castro e Eduardo Pondal, e que van polas verbenas de todo Galicia contando historias e cantando cancións. Paco Nogueira será o encargado de pechar os actos o domingo co espectáculo infantil Son Animal a partir das 5:30 da tarde no Conservatorio de Aguiño. Pois así rematamos a actualidade, xa saben, continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. De contado, o programa Orixe e Calidade, centrado, xa saben, na actualidade do sector vitivinícola. Como sempre, graciñas por estaren aí.